Que tal? Moi boa noite. Hoxe recibimos a visita de un veciño noso que actualmente non vive nas Pontes e que, por tanto, levamos tempo agardando. Terá posibilidade de falar con el, porque falaremos un tema que seguro que todos coñecedes, todos falastes, pero que máis e que menos nos falta ainda moita información. Iso que se está dando, pero hai tanto que saber deste fenómeno. Falamos do eclipse que teremos en agosto e falamos dun veciño noso que é Rubén Díez. Moi boa noite, Rubén. Boa noite. Falamos dun home que é físico, de formación académica igual non é astrónomo, pero sí de formación, e creo que é das persoas que máis poden saber en as Pontes ahora mesmo e que máis está ao día porque a tua preocupación, non sei se diaria, a astronomía e o teu interese. Bueno, sí, fui un gran aficionado e, como dis, son físico de formación, pero bueno, este é casi un tema de cultura xeral, realmente. Sin embargo, un tema de cultura xeral que aos demais nos interesa máis por curiosidade, pero tiras moitísimo tempo, hai máis dun ano que falaba xa deste fenómeno e ainda nos queda agora pois uns meses. Lembro que antes do verán pasado xa estaba falando isto e vos xa levaba desde detrás unha trayectoria de falalo, de preparalo, de prevelo. Sí, eu pertezco a unha agrupación astronómica e desde as agrupacións astronómicas estamos xa desde hai 2-3 anos tentando que as autoridades e as institucións públicas nos fagan caso, porque este é un fenómeno que vai traer moita xente e vai ser un problema logístico realmente. Xa recentemente neste ano por fin parece que as autoridades reaccionaron, pero tamén é certo que estivemos casi 2 anos pregonando no deserto. Bueno, a ver que pasa. Aproximadamente un ano estabas preocupado porque nos vendías isto, que ia pasar isto, e nós éramos un pouco máis incrédulos, decíamos, quen vai vir ás Pontes a ver un eclipse? Pero as Pontes é que é recuncho, cando ademais estamos nun lugar parece que privilexiado para velo, nesta zona polo menos do territorio, non sei se as Pontes concretamente, pero si no norte e no noroeste peninsular. Sí. O eclipse verase total nunha banda na que está incluída as Pontes. Entonces, en as Pontes vaise ver como eclipse total. Mais ao norte e máis ao sur desta banda se verá como eclipse parcial. Pero a banda de totalidade, a banda dende o que se verá como total, é relativamente estreita. E date conta que toda a xente do mundo que queira ver un eclipse vai estar nesta banda, que ocupa, vai de máis ou menos a Coruña, pasando por Soria, Burgos e ata Valencia. Este eclipse ten a particularidade de que se vai dar cando o sol está moi baixo no horizonte, está a punto de poñerse. Entón, aquí pasa hai que contrapoñer dous fenómenos, que canto máis ao oeste, máis alto no horizonte estará o sol cando a eclipse se produza, pero canto máis ao oeste, máis vai durar. Entón, tes que ter un equilibrio para elexir o sitio onde o vas ver. Nas Pontes vai a durar casi minuto e medio, a fase de totalidade, pero, por exemplo, na zona de Teruel vai durar 1 minuto e 3 cuartos aproximadamente. Pero ali o sol vai estar moito máis baixo. Dado que hai posibilidade de que haxa nubes no horizonte, aí é unha aposta, apostar por estar nun sitio onde vai durar máis, onde vai estar máis alto no horizonte. Antes de empezarmos con esta entrevista, dicíame Rubén se non patábamos algunha pregunta, non o fago nunca, nin eu sei o que vou preguntar, depende do que contestedes, pero si teño en mente cousas e eu xa tiña a idea de que duraba moi pouco isto. Para nós, moi pouco, supoño que para vos é bastante, pero para alguén que non segue astronomía, ir para ver 1 minuto e medio parece pouco. Eu pensaba sacarlo máis tarde para non desilusionar a xente. Pero falamos disto, eclipse é unha cosa para nós moi breve, pero que non hai un eclipse que chega aos 2 minutos, non, estamos falando diso, minuto e pico. Penso que o máis longo teórico chegou casi aos 3 minutos, pero é raro. O normal, a duración habitual dun eclipse total de sol é de aproximadamente minuto e medio, nese orden. Hai que facer notar que esta é a fase de totalidade. Claro. Dende que a lúa morde o sol ata que se alonsa completamente del é aproximadamente 2 horas, pero que a fase de totalidade, na que a lúa vai tapar completamente o sol, durará aproximadamente minuto e medio. Nesa media, dependendo un poquinho máis, un poquinho menos, dentro do sitio concreto onde se observe. En ese minuto e medio, literalmente, o día faise noite. Podes ver a atmosfera do sol, por exemplo, rodeando a lúa.
É un fenómeno que, polas súas características, se ve só, como dixe antes, nunha banda pequena da Terra a vez. Entón vai ver moita xente que vai vir velo. E nós, que vai pasar pola nosa casa, como quen di, pois, home, se preferes quedarte na casa vendo a tele, cosa túa, pero é unha oportunidade que é moi rara. A última eclipse total visible dende a península, e concretamente dende Galicia, foi no 1912. E o seguinte será no 2480. Aquí hai que decir que ás veces cando contas isto, a xente di, pois eu lembro ver un de neno. Non, estamos a falar de eclipses totais. Houve outro eclipse parcial visto desde as Pontes no 96, por exemplo, e houve un eclipse anular no 2005, pero eso non son eclipses totales. Un eclipse total é, dentro dos diversos tipos de eclipses que hai, con moito máis espectacular. Entón, encima, pasando pola nosa casa, penso que hai que velo sí ou sí. Case mellor que non dure moito, tendo en conta que somos moi temerarios. Estades cansados de repetir que hai que tomar precaucións, que non se poden mirar directamente. Todos o sabemos, pero a ver quen aplica e a ver que tipo de gafas utilizan, non? Sí, eso é certo. De feito, cando se produce un eclipse de sol, suele haber moitos afectados con heridas oculares por mirar o sol directamente. Aquí hai que usar sí ou sí unhas gafas de sol, unhas gafas para eclipses de sol, perdón. Son gafas especiais, costan pouco, 2-3 euros nese orden, e protexenos da radiación solar, porque non só é a luz que vemos, tamén é unha luz infravermella que pode facer dano ao ollo, aínda que non a apreciemos. Sen embargo, aquí hai que decir que no momento da totalidade, xusto cando cando a lúa tapa completamente o sol, podes quitar esas gafas. Estas gafas agora, como se aproxima a eclipse, son relativamente fáciles de conseguir, tanto en tendas online como en algunhas grandes superficies, e ante a dúbida, se non coñeces un sitio concreto, pregunta na tua óptica de confianza. Vai á tua óptica e probablemente podas mercar unha ou indicarche onde mercalas. Este ano, neste eclipse, por primeira vez, hai unha norma europea que garantiza que as gafas poden protexer de mirar directamente o sol. Esa norma é a 12312-2 do ano 2015, e cando merques as gafas, asegúrate de que cumpla esa norma ISO para poder estar seguro cando observes o eclipse. O eclipse que podemos ver tamén calquer outro tipo de condicións ou dependerá tamén do tempo, porque claro, non vimos estes eclipses, pero outros fenómenos a veces si valo ver dende as Perseidas e máis lonxe, e logo hai nubes e a dos moi boas. Claro, ese é o problema que hai tamén, que é a impredecibilidade do tempo. Podemos predecir o tempo máis ou menos a 2-3 días visto, pero non a varios meses. Como anécdota decir que no 12 de agosto do 2025 hubo unha especie de quedada entre as asociacións para facer unha ensaya general de como ver o eclipse, estivo nublado. Entón, esperemos que non pase eso este ano. Ante isto, hai un consello que solemos dar, o depósito do coche cheo para sair escopetado a un sitio onde este despexado, en caso de que no sitio que planificáramos de principio ver a eclipse está nublado. Pois xa ti colles e dis, bueno, ver a tal sitio, e cando vexas que está empezando, porque hai minuto e medio como moito, pero o resto é a previa, digamos, durante ese tempo, se ves que no quentamento o teu titular non vais a ir a xogar, te vas a ver do outro lado. Exactamente, ou incluso antes, se un par de horas antes a eclipse, a lúa toca o sol en torno ás 7:30 da tarde. Se a eso das 4 da tarde, 5 da tarde, ves que está moi nublado e non vai despexar, colle o coche, vaite carretera, tira millas, literalmente, hasta que atopes un sitio onde está despexado. Sí, porque as nubes poden dificultar velo ou poden directamente impedilo. Eu diría que poden impedilo. Realmente, aínda que haxa nubes, vas a apreciar o escurecemento. Pero claro, a parte máis espectacular da eclipse é ver a coroa solar ao redor da lúa, esas filigranas de luz que non se van a poder apreciar en absoluto se hai nubes. Entón eu
perdería moitísimo, por non decir toda a espectacularidade se está nublado. Falabas dunhas datas, e falabas de que ata 2400 e pico, que non volvíamos ter outro, que non tíamos 100 anos, estamos diante dun acontecemento histórico, non exagerades? Bueno, aquí hai que decir que esas datas que dixen foi, me refería a visible dende aquí, porque eclipses de sol hai a lo menos 2 cada ano. Que pasa? Que, como dixen antes, se ven en bandiñas moi pequenas, e moitas veces a zona de visibilidade cae no medio do océano ou nos polos, entón realmente na práctica suele haber un eclipse cada 1, 2 anos, dependendo. Hai cazadores de eclipses que viaxan literalmente a último rincón do mundo para velo. Aquí en Galicia, por exemplo, hai xente que leva 12, 13 eclipses visto, porque vai de viaxe especificamente para ver a eclipse. Para verlo así directamente con as gafas é suficiente ou é mellor prismáticos, telescopios, evidentemente ben preparados? Ben, pódense usar prismáticos e telescopios cos filtros adecuados. Sen embargo, o meu consello sería non usar ningún elemento óptico, salvo que sexas experto no tema e sepas como colocar estes filtros especiais. Porque recordemos que pode pasar unha lesión moi grave no ollo, incluso mirando a eclipse a simple vista. Se por riba usas un elemento óptico, o dano pode ser ainda maior. Reitero que na fase de totalidade, cando o sol está completamente tapado, sí que o podes ver sin gafas. E fotografía, vídeo? Ben, eu só vi no outro eclipse de sol, naquela ocasión eu non sou facer fotografía, pero este ano vouno tentar. Estou familiarizándome co equipo de fotografía e a ver se podo ter, se non unha boa foto, polo menos unha lembranza. Bueno, pero estou falando de calquera de nós que levamos a cámara de fotos ou o teléfono a todos os lados. Ao final, iso de perder o eclipse por sacar unha foto co teléfono que igual non saben ou igual mesmo é contraproducente a nivel ocular, non sei, que nos aconsellas? Non é fácil fotografiar a eclipse cun teléfono móvil. Quizáis o único que se pode facer é gravar un vídeo. Cando a lúa este a puntiño de tapar todo o sol, pois a gravar o móvil e o deixas aí. Porque, aínda que non vas a ver moito do fenómeno, sí que vais a apreciar no vídeo como a luz cae e a reacción da xente, porque a xente, se estás nun sitio onde haxa máis xente, a vas ver gritar, a vas ver chorar, vas ver toda unha serie de fenómenos. Eu animo a xente a que busque en YouTube vídeos de outras eclipses e verá que realmente hai gritos e choros e interseccións. E aplausos. Aplausos. Bueno, de calquera xeito, para os que non somos con capacidade para sacar unha foto, que non estamos familiarizados como a ti, a nivel de seguridade, é mellor non sacala tendo en conta que vai haber un montón de xente que a saque e vou ter acceso xa a través das redes a vídeos, a fotos, sen que sexa a miña, non pasa nada. Se non és un experto... Eu falo a nivel saúde, por decir, se o mellor meto nun lío por poñerme a sacar unha foto e miro. Mellor non sacar fotos, salvo que sepas o que estás a facer. Pero temos un problema, que todo o mundo pensa que sabe o que está facendo. Bueno, sí, ala el ou ela... Hai pouco, Rubén, houve unha xornada na que se dixo que coincidía exactamente co que ia pasar o día do eclipse, como ia estar o sol, como ia estar a lúa, non sei que era, pero houve un día que foi un ensaio xeral, ou non? Hai moi pouco, ademais. Sí, eso falouse do ensaio xeral porque nesa data concreta o sol estaba na mesma posición relativa no ceo, co cal, se ti tes pensado ver a eclipse dende un sitio, poderías ter ido este día do ensaio xeral, chamémoslo así, e ver onde estaba o sol exactamente. Porque recordemos que esta eclipse, o sol vai estar moi baixiño no horizonte. Entón, pode pasar que unha montaña, un edificio, te tape o sol. E por iso era importante neste eclipse, máis que en outros, facer o ensayo. Daquela non é moi importante ir a un sitio en concreto para verlo máis alto. Se pode ver dende onde máis a altura, supoño. O que hai que buscar un sitio
despexado onde se vexa ben, non? O que hai que buscar é un sitio que teña moi despexado o horizonte oeste. Como a eclipse en agosto, eu recomendaría que o sitio máis indicado é aquel dende o que se pode ver unha posta de sol bonita. No Brao todos coñecemos sitios onde podemos ir ver unha posta de sol. Pois ese sería un bo sitio para ver a eclipse. Montaña ou mar? Sempre vai a estar máis despexado o horizonte en canto a obxetos no mar. Pero, por outra parte, no mar é moito máis probable que se forme brumas no horizonte que tapen o sol. Entón, temos de novo a posta. No mar é máis probable que haxa neblina, na montaña é máis probable que algún accidente xeográfico te poda tapar a visión. A menos que o noso mar sexa do H12, como o lago. É un bo sitio para ver postas de sol, non sei se o mellor pode ser un bo sitio para ver o eclipse. Pois mira, non teño experiencia de ver postas de sol dende o lago, pero se dende o lago se ven ben as postas de sol en agosto, sería un bo sitio para velo. Porque supoño de que aquela xente que teredes xa un mapa, digamos, de onde se vai ver, como. Tamén entendo que tampouco é cuestión de andar dicindo agora, mira, a xente que sabemos vamos estar aquí, movernos por aquí, porque se enchería aquilo, claro. Pero isto só o que tedes, non? Ben, hai unha comisión interministerial que se está a encargar da parte logística da eclipse. Xa están habilitados algúns sitios, sobre todo en algunhas provincias de Castela, como Soria, Teruel, onde son sitios oficiais para ver a eclipse. Nos, desde as agrupacións astronómicas, non queremos recomendar sitios para evitar efectos chamada. Date de conta que a maioría dos sitios habilitados para ver a eclipse van ter control de aforo, porque van ser sitios relativamente pequenos, ás veces accesibles só por carreteras secundarias e pistas, e non podes petalo. Por iso eu prefiro non aconsejar ningún sitio concreto. O que sí, hai unha páxina do Ministerio que é trioeclipses.es, que, aínda que agora non teñe moita información, nos esperamos que cando se achegue a data da eclipse, as institucións públicas poñen aí información sobre os sitios e o control logístico para facilitar o visionado da eclipse. Bueno, credes efecto chamada. Non estou tan seguro de que as autoridades, o mellor a hostelería, o mellor a xente aloxamento, non lle interesa o efecto chamada. Isto vai ter un peso turístico importante. Dicir, mira, que veños, que queiran, que xe daremos de comer ou de dormir, ou non. Non só eso, senón estás en publicitar eventos turísticos por parte de empresas privadas para ver a eclipse dende as súas instalacións, e resulta que desde ese lugar a eclipse non se ve como total. Aproveito para facer outro consello, é que, aínda que vivas en As Pontes, como dixemos, vaise ver total, pero se non vives, se vives nun sitio onde se vai a ver no 98%, no 99%, colle o coche e vai a un sitio onde se vexa total, porque a diferencia é moi grande. En un 10% a diferencia é grande? Un 1% a diferencia grande. Porque é literalmente como da noite ao día. É dicir, estamos en As Pontes, podemos ver o 100%, se vemos que está nevoado, saímos cara onde? Mira, sería, podemos consultar o que é a banda de totalidade da eclipse nesta páxina que vos decía, e ali podemos ver cara onde podemos tirar. Sería hacia León, Burgos, Palencia, toda esa zona, e ali pista ata que non haxa nubes. Entón, sí que hai que sair unhas horas antes, como vexamos brumas, senón non chegamos. E zapatilla. Ou paramos polo camiño. Así es. Pero, bueno, o tempo máis ou menos é predecible que unhas poucas horas, é máis ou menos predecible se vai estar nublado ou non. De calquera xeito, sí que é unha chamada a nivel turístico que a están aproveitando. Ti dicías antes que as autoridades tardaron en reaccionar. E creo que reaccionaron cando viron o filón, porque agora mesmo falabas de iniciativas privadas e vin anunciados ata cruceiros para ver o eclipse. Sí, no Mediterráneo, cando o sol vai estar particularmente baixo no horizonte. E outros sitios, por exemplo, nas Rías Baixas, eu vin publicidade, e nas Rías Baixas non se ve como total. E, sen embargo, se está publicitando. Pero que pode ofrecer unha administración? Porque está moi ben que ofrezan, mira, veidemos ata a miña vila que se ve moi ben,
pero iso tamén supón un gasto en seguridade, porque isto vai supoñer tamén unha movilización de xente, a toparse con xente, a toparse con tráfico, etc., non? Claro, na miña opinión, as autoridades teñen que garantizar a parte logística e a parte de comunicación. Por exemplo, non sería descartable habilitar carreteras nun só sentido antes do eclipse e no sentido contrario despois do eclipse, cando a xente volva. É un desafío logístico, é un desafío técnico, pero iso teñen que ser as autoridades que tomen as medidas que consideren. Non é descabellado que ahora pode haber en Xapón, por exemplo, creo que Xapón e Estados Unidos son os países onde hai máis afeccionados a estes fenómenos, non sei se estou trabucado, ti estás aquí para dar respostas, eu fago as preguntas. Pode dicir, se eu digo agora, hai alguén en Xapón que está mirando en internet un sitio que é As Pontes sin saber nin que existe ninguén e que se pode vir aquí. Podería. Normalmente os estranxeiros van a ir a núcleos urbanos máis grandes, Coruña, Lugo é un bo sitio onde velo, e claro, As Pontes é máis pequeno, pero estate Pero seguro, tamén fuxen da luminosidade dunha estate cidade. seguro que alguén o estima mirando. Aquí, por exemplo, estou pensando, se alguén non coñece máis e di, pois mira, teñen o Caxao que é moi alto, vou ir para o Caxado. Pode ser unha das opcións que te dicías de subida e baixada, porque pode haber moita xente no Caxado o 12 de agosto. Ben, o Caxado é unha opción, esperemos que non se pete. Por iso decía que non quería facer un efecto chamada, pero sí, sería un sitio viable. Estamos xoando un pouco a adiviños, pero tendo en conta cando neva, se peta o Caxado co xente subindo a ver a neve, que menos que subir a ver un eclipse. Sí, pero a ver se non se peta, porque o problema vai ser o acceso. Son carreteras estreitas, incluso a carretera xeral, o sea, vai ser un volumen de tráfico e un volumen de xente que é difícil de imaginar. O mellor en sitios pequenos como As Pontes non, pero nos núcleos máis grandes, sí. Por exemplo, o outro eclipse que vin foi en Chile, a única cidade grande que había na zona era La Serena, en Chile, e cando estábamos buscando hotel, xa estaban collidos concretamente por xaponeses, hoteles enteros, xa non reservaban habitacións, reservaban hoteles. Ali, na carretera que levaba a zona preferente para ver a eclipse, era unha carretera ancha, e habilitaron os dous carriles nun mismo sentido, na ida, e no sentido contrario na volta. Realmente hai moita xente indo a un sitio relativamente pequeno. Seguro que hai moita xente que pensa ahora que estamos exagerando e ve isto e di, son uns exagerados, pero, a ver, hai xente que leva toda a vida esperando por esta data. Hai xente que leva toda a vida esperando por esta data. Por exemplo, antes falaba de xente que se dedica a cazar eclipses. Hai un compañeiro de Coruña, unha compañeira, son Óscar Blanco e África, que foron a cazar eclipses ao longo do mundo, levan 13 e 12 eclipses respectivamente, penso. Eles sinten que é un privilexio ver unha eclipse desde a súa propia terra. Entón tamén hai que aproveitar que tes a oportunidade de velo dende prácticamente a túa casa. E nós, cando vai a velo, temos que evitar iso. Temos que evitar as aglomeracións, se queremos velo cómodamente, se queremos velo con seguridade. Así que, o mellor, tamén é importante, como somos coñecedores do terreo, pois non ir onde vai a todo o mundo. É verdade. Xa que coñecemos o terreo que estamos na nosa casa, pois buscar un sitio que non estea masificado. E outro punto será o mellor planificar tamén, non hai que planificar a semana con tempo, sobre todo se imos sair daqui, se nos acordamos unha semana antes xa non imos ter onde dormir seguro, nin onde acampar, hai que planificar con tempo. Claro, pedir vacaciones no traballo e planificar un pouco con tempo, tendo plans B para salir co coche en caso de ser necesario. Sí, porque non creo tampouco que un diga, mira, pois vou no ver, pois iso, a Lugo, se viña a outro lado, e non poda coller onde dormir porque igual non ve Lugo, ten que ir a León ou a Burgos. Non, por exemplo, eu penso que en Lugo, na data da eclipse, eu apostaría a que xa está todo pillado.
E hai unha forma de entrar en contacto coas asociacións, de falar con vos, para estar máis seguro a menos tempo que se chega a data, ou a información vai ser publicada, sacada de puntos, sen caer tampouco en o que te dicías, vos mesmos os primeiros que non queredes que haxa aglomeracións. Claro, non queremos que haxa aglomeracións. Eu volveríame a referir á página do Ministerio, trioeclipses.es, que aí vai aparecer toda a información necesaria para desplazamentos e para a seguridade nos sitios que se habiliten públicamente para ver a eclipse. Aínda que ti decidas non ir a uns destes sitios públicos, pero se estás nun territorio que non coñeces, esa pode ser unha referencia interesante. Pero vai haber habilitacións, espazos concretos, como mellor un concello, unha deputación, cando lle pertence a eles, ou incluso as autonomías digan, mira, aquí, imos ter todo preparado, con papeleiras, coa atención, etc., ou non? A decisión de facer ou non iso depende das autoridades locais. Vos aconselládela? Non queremos pillarnos. Nos somos unha agrupación astronómica e non temos potestad de tomar decisións de esa trascendencia. O que sí che podo dicir é que nalgúns sitios xa hai habilitados por parte das autoridades locais sitios onde ver a eclipse e estánse a facer con un control de aforo de tal forma que ti pides a entrada, digamos, entre comillas, para poder entrar e unha vez que se completa o aforo xa non dan máis. Xa hai xente que ten o seu pase para ir a uns destes sitios habilitados. En Galiza non me consta que haxa nada parecido. Esta mesma mañá vin unha noticia dun periódico que estaba a facer un mapa con sitios habilitados para ver a eclipse. Teño que decir que, polo que vin, non é unha páxina oficial, pero en Galiza só estaban marcada o Castillo de San Antón en Coruña e Estaca de Bares. No resto, se ves o resto do mapa da península, pola parte de Soria, Guadalajara, hai múltiples sitios. Entón, ao mellor en Galiza tiñemos que poner un pouco as pilas para poñernos o día e facer outro tanto, para controlar os sitios dende onde a xente vai acudir a ver a eclipse. Sabes que pasa? Que non somos de facer as cousas con moita prevención, pero si somos especialistas no sprint final. Eu creo que coincides comigo en que ao final iso vai ocorrer, e que ao mellor ocorre atropeladamente, pero que sí, que as administracións, moita xente mellor privadamente non vai perder a ocasión, e cando vexa que se achega xa o fociño da besta, dirá, carai. Bueno, esperemos a que sexa así. De todos os xeitos, eu non sei se ti dis que non vos quedes pillar, pero si podedes informar, asesorar, para iso estades, e, sin embargo, non sei se Roma foi a vos ou vos a Roma, ou a montaña Mahoma ou Mahoma a montaña. Estou pensando, eu sei que ti, por exemplo, e compañeros teus, contactastes coas administracións, houve contacto das administracións con vos, xa non digo respostas, senón que tiveran eles o interese. Recentemente, basicamente dende este ano, desde xaneiro deste ano, sí. Pero os nosos esforzos por contactar coas administracións xa a principios do 2025 ou a finais do 2024 cayeron en saco roto. Agora xa parece que sí. Nós desde as asociacións o que tentamos facer é unha actividade de divulgación tamén. Estamos a dar charlas para informar a xente de como vai ser a eclipse, do que é, das diferentes opcións. Pero non vamos a organizar nada público en xeral a día da eclipse. Pero si previamente estades abertos a informar. Previamente estamos abertos a información, tamén podemos dar charlas para informar a xente e estamos a disposición da sociedade para dar información xeral dende o punto de vista puramente astronómico. O que non podemos facer, claro, é recomendar sitios concretos ou intentar opinar da logística relacionada coa masificación que vai haber. Isto é particular, isto é histórico, é concreto, é puntual, pero a xente que estades traballando coa astronomía todo ano, supoño que todo ano tedes cousas que observar e cousas que o mellor non xerá ao grande público, pero o CEO sempre ten algo que ensinarnos, non? O CEO sempre ten algo que ensinar. Incluso o mesmo obxecto en diferentes épocas do ano, en función de como este a calidade do CEO, pode dar imaxes diferentes.
E a proba, Rubén, está en que hai anos xa, e sei que foi unha experiencia que tampouco que funcionaba demasiado, pero en As Pontes tivestes unha asociación astronómica, ti estabas con esa asociación, eras un crío. Sí, éramos moi xoves daquela. Tivemos unha chamábase Asociación Xuvenil Astronómica Ticho, se mal non lembro. Sí. E, bueno, estivemos funcionando uns aniños. Lembro que fixemos unha exposición de fotografía astronómica na Casa do Peso aquí. O que pasa é que, bueno, logo a vida xa nos fomos diverxéndonos na vida adulta, e iso ao final morreu, pero unha pena. Igual é moi novo, pero hai moitos anos en As Pontes tamén se falaba de unhas visións astronómicas, supoño que ahora verías, porque curiosamente ao medio deu por volver a sacalo, e como xe temos tipo de periodismo, se volveu a falar de que As Pontes houbera pois unha psicose ovni, porque se vía un obxecto, houbera apostas porque era unha cuestión astronómica. Non sei se tes unha idea sobre iso, se o recordas, se nos pode dicir algo. Algo lembro, pero bueno, digoche agora o mesmo que decía entón. Eu saio a mirar o ceo de noite, coñezo a moitos compañeiros que fan o mesmo, e ninguén vimos nunca nada raro. Que iso que me estrana a mí, que se hai os ovnis non vexa esa xente que mirades o ceo. Dende que se inventaron as cámaras dos móviles, xa se ven menos ovnis, curiosamente. Pois falemos directamente de As Pontes. Tivestes contacto con a administración, sabedes como está a cousa, houve contacto con vos, idestelo vos co Concello, se vai facer algo aquí, como está? Que eu seipa, non temos contacto directo con Concello das Pontes, porque eu pertenezo ás agrupacións de Coruña e de Santiago. Eses concellos sí que contactaron con nós, pero As Pontes non. Pero si sería unha referencia máis cercana, supoño, si queren contactar, tampouco Poden contactar con nós, tanto co Club de Compostelán de Astronomía Vega e coa agrupación astronómica IO de Coruña, e podemos facilitar información. Tamén decir que xa a parte logística, de novo reitero, que está no tellado das administracións. Xa para pechar, para sermos prácticos, antes de acabar, agora xa sabemos que imos ter un eclipse na tarde-noite, non serán realmente o do día 12, que temos que ir protegidos nos ollos, depois o frío xa veremos o que fallo non a esas horas, non debería en agosto, a gasolina no coche, etc. Pero que nos imos a topar? Imos empezar a mirar o ceo a que hora, que progresión imos ver, sabemos que ese minuto é pouco, pero antes, canto tempo antes empezaremos a ver algo, canto tempo despois, canto tempo temos que jugar, non sei, é un pouco práctico para nós, para os que non entendemos. Pois mira, eu recomendaría chegar ao sitio con tempo, aínda que leves unha baraxa de cartas, para non petar as vías de comunicación. E logo, a fase de parcialidade comeza aproximadamente ás 7:30 da tarde. Aí é cando xa nos podemos colocar as nosas gafas de eclipse e mirar cara ao sol. Veremos como a lúa empeza a morder o sol, e pouco a pouco, a medida que pasa o tempo, ese mordisquiño vai facéndose máis grande. Comentar que con gafas de eclipse podes mirar directamente o sol, pero non é moi recomendable facelo máis duns 30 segundos seguidos. Ti miras o sol 20-30 segundos e baixas a vista 5-10 segundos, e logo xa podes volver a mirar. Chegará un momento en que empece a fase de totalidade. Na fase de totalidade, xusto no último intre, antes de que a lúa tape completamente o sol, vense varios fenómenos que se chaman o anel de diamantes, porque ves a lúa con unha especie de anel ao seu alrededor e o último rayo de sol que forma como un diamante nun extremo da lúa. Ou as perlas de Bailey, que é a luz do sol que se cuela os vals das montañas da lúa. Logo ven a fase de totalidade, aí o máis bonito de observar, xa sen gafas, nos quitamos todas as gafas que teñamos de eclipse, e a propia atmosfera do sol, a fotosfera, que forma unha especie de hiliños que veremos sair do sol, que agora está tapado pola lúa. E despois, un pouco, cando termine a fase de totalidade, que será ás 8:30, sí, aproximadamente, pues veremos isto, pero como en reversa. Veremos outra vez as perlas de Bailey, e veremos outra vez o anel de diamante, e veremos logo como o sol empeza a salir de detrás da lúa.
Estás falando de horas concretas, a verdade é que o podes facer porque temos a ventaxa de que é unha franja moi pequena onde se vai ver o 100%, entón evidentemente falamos das mesmas horas, non vale, se te vas a outra hora a outro sitio, ves despois, etc., vexo aquí e logo vexo ali, iso non existe. As horas e a duración do eclipse depende do sitio dentro do estés, céu. pero bueno, as Pero diferencias mínimas, non? a diferencia é mínima, relativamente mínima. Aquí o máis importante vai ser, de novo, insisto, a altura do Sol no ceo, que se estás moi ao oeste, o Sol vai estar moi baixiño. O que non podes facer é seguir a eclipse, aínda que se tentou. Hubo un eclipse total que se usou un avión Concorde para seguir a sombra do eclipse. Desta forma lograron que a eclipse durase, para a xente que estaba dentro do avión, penso que varias decenas de minutos. Pero, bueno, é unha cosa excepcional. Na práctica non é viable seguir a sombra. Se tengo que pagar un Concorde e estarlo vendo durante 20 minutos, me chega con minuto e medio, verdad? Igual me canso de mirar os 20 minutos. Un consello, o tempo pasa moi rápido, parece que se consela. Ese minuto e medio pareceche 10-20 segundos. Flipas. Bueno, pois temos todos os consejos de Rubén, que por fin podíamos contar con él. Crédeme que levamos máis dun ano falando disto, porque ele xa me advertira, e eu tinha moitas ganas de que todos e todas vos os souberades. De calquera xeito é veciño noso, é accesible, tedes tamén as diferentes entidades astronómicas, se queredes informarvos. Agora disfrutalo moito, porque é algo único, pero sobre todo, con moita precaución, con moita seguridade, tanto na estrada como onde paremos, respeto por onde esteamos, e respeto pola nosa saúde, non, Rubén? Así é, sobre todo, cuidado cos ollos. Bueno, xa que se vai facer aquí, apliquemos o dito galego e teñamos sentidiño. Grazas, Rubén. A ti, moitas grazas. Espero non ter que falar ata o 2400 e pico. Se esperamos que era para falar, estaremos encantados de recibirte. Moi ben, moitas grazas. E moitas grazas tamén a vos, disfrutade dese eclipse para agosto, pero disfrutade con coñecemento e con seguridade, o que pretendíamos coa visita de Rubén Díaz.